continuar con música. E o seguinte grupo que ven agora case non necesita presentación porque creo que todo o Grove os coñece. Sobre todo aqueles que eran noviños, que seguro que por aquí hai varios, nos anos 67, 68... A ver, quen de aquí ia a Guateques daquela? Que levante a man. Por ali ao fondo, por aquí, por aí tamén. Vale, xa ia dicir eu que noviños son todos os que están aquí. Bueno, hai moita xente aquí a Guateques, probablemente moita xente que gozou cos Beller Boys, como eu dicía, casi non necesitan presentación, son este grupo que impulsou a movida do Grove naquela época, foron os dos primeiros, dos impulsores. Do 67 ao 69 máis ou menos foi cando estaban en pleno auxe, porque logo, como saben, veu a Mili e tiveron que ilo deixando e seguiron logo noutros aspectos, e xa os temos aquí preparados. Hoxe sen uniforme, 40 e tantos anos despois, cun pouquiño menos de pelo, excepto chapelo, os Beller Boys que van a interpretar a Santiago Boi e Amiga Mía. Un aplauso forte para eles. Si la lluvia me va mojando, a Santiago voy viendo, suspirando, por mi niña Carmela que en Compostela me está esperando. Por subiendo montañas, cruzando valles, siempre cantando, poder de mi acaricia, porque acaricia ya estoy llegando. A Santiago voy, a Santiago voy. Como un peregrino en camino de la ilusión, a Santiago, a Santiago, y con mi Carmela y Compostela me quedo yo. Caminando, voy con mi parabrisas por si la lluvia me va mojando. A Santiago voy ligero, suspirando, por mi niña Carmela que en Compostela me está esperando. Voy subiendo montañas, cruzando valles, siempre cantando, poder de mi acaricia, porque acaricia ya estoy llegando. A Santiago, a Santiago, como un peregrino del camino de la ilusión. A Santiago, a Santiago, y con mi Carmela y Compostela me quedo yo.
xa está preparado Dani Cornes, a que seguro que tamén todos vostedes coñecen, porque quen non coñece case a Dani, non no Grove, fora do Grove tamén, porque hai pouquiño tempo el cos seus compañeiros do instituto fixeron ese vídeo Rías Baixas Style, que se pronuncia, seguro que te o pronuncias mellor, Dani, Rías Baixas Style, sí, que foi un exitazo, máis de 700.000 visitas en YouTube, con esa composición, ese baile que fixeron polos diferentes escenarios do Grove, os que saían no vídeo. Dani Cornes, como solista, compón os seus propios temas, pero tamén fai versións, ten participado en moitos certames de novos talentos, un deles, por exemplo, o Lusco e Fusco de Cambados, que, por certo, gañou, e non é o único. Hoxe vai nos interpretar dúas versións, a primeira é Aleluya e a segunda, Maldita Dulzura. Un aplauso ben forte. Vou cantar en español ahora, este nada. Un tema de que tú estás muy bien, que se llama Maldita Dulzura. Hablemos de ruina y espina, hablemos de polvo en la herida, de mi miedo a las alturas, lo que quieras, pero hablemos de todo menos del tiempo que se escurre.
bonita.